A Asociación de Mulleres Rurais de Córgomo quere poñer o seu graíño de area a este ano tan importante das letras aquí na comarca de Valdeorras, no concello de Vilamartín e, como non, no noso pobo en Córgomo, axudando a decorar esta vila e dar a coñecer un pouco máis a vida e a obra de Florencio, xa que tanto este pobo como Florencio están moi relacionados co mundo do viño, pois imos pintar as botellas, decoralas con letras e con poñer palabras tanto de títulos de libros como pseudónimos que utilizaba Florencio para publicar as súas obras, como Nadel, como R. Miño, como Corgomófilo, tamén títulos de poemas, Pandeirada, Bebedeira, Cantiga da Vendima. Tamén seleccionamos aqueles, pois, evidentemente, relacionados co mundo do viño, e despois outros que foron importantes nalgún momento ou que teñen algunha palabra relacionada con Valdeorras. Despois unirémolas todas con unha serie de fíos e demais e colgarémolas das ventás e das prazas, para que así a xente poida coñecer un pouquiño máis da vida e obra de Florencio Delgado Gurriarán. Creo que estamos todos moi contentos e participando en moitas actividades que vamos a poñer en marcha dende aquí, dende Córgomo, dende a Asociación de Mulleres Rurais de Córgomo, para dar a promover máis e para festexar este día tan importante para nós.